Boiro contará con novas representacións teatrais este próximo fin de semana e tamén cun concerto a cargo da banda de música de Boiro, que servirá de homenaxe ao mestre Xosé España. Boiro continúa coa programación cultural ao longo das próximas semanas, unha programación que cumpre coas medidas establecidas fronte á COVID-19 logo da posta en estea de Omel non caduca a cargo de Ibuprofeno Teatro e de Cociñando Música de Capitán Garfo este pasado fin de semana. Próximo venres día 20 ás 9 chega cráneos privilexiados ou a crítica da razón social, representación teatral de produccións excéntricas á Casa de Cultura de Boiro. A capacidade limitada as entradas poden conseguirse na Casa da Cultura o propio día do espectáculo a partir das 5 o sábado turno para a música, cun concerto da banda de música de Boiro de Santa Icía 2020. Será ás sete da tarde na Casa de Cultura de Boiro, un acto que se realiza en homenaxe ao mestre Xosé España. A capacidade limitada e a reserva de entradas pode facerse en reservacultura.boiro.gal.